Máis cousas, San Sadurniño dedica esta xornada a apoiar e poñer en valor o sector primario na súa 16ª Feira do Rural, un encontro en que as froitas e os produtos da horta son os protagonistas principais. A Feira Rural de San Sadurniño cumpre 16 anos co obxectivo de potenciar e darlle visibilidade ao mundo rural. Darlle visibilidade realmente aos pequenos produtores, pequenos artesáns, e é un escaparate para eles. Un dos postos fixos na feira é o da Asociación Galega de Froita Autóctona do Eume, que naceu para recuperar froita propia da comarca en perigo de extinción. A maioría son descoñecidos hoxe en día para o 90% da sociedade. Entón, aquí o que facemos é expoñelas para dalas a coñecer. Tamén facemos unha pequena degustación con varias delas que xa están ahora, ben para comer, que a xente as valore. Paramos tamén no posto da iniciativa Fusquenlla, un obradoiro colaborativo promovido por varios concellos para que produtores e produtoras da comarca poidan transformar e darlles un valor engadido aos seus produtos. Con iso fago unha delicia de pemento con aceite de oliva virxen extra, fago marmeladas de amorodo, de amorodo fisalis, de amorodo ribarbo. A feira ten tamén artigos de segunda man, artesanía e maquinaria, pero os produtos de alimentación son os protagonistas principais. Da xente que trae os seus produtos como a este home que ten unha mel caseira fantástica, hasta todo, todas as cousas son locales, moi ben, me parece que é unha feira moi interesante. Meu marido, porque vivimos na aldea, teño moitos árboles e entonces ven a ver se hai algún árbol diferente aos que temos. Hai de todo, é o sitio. Xa vedes que é precioso, mellor non pode ser. O sitio da feira é o Arboreto Galego de San Sadurniño, o carón do río Xuvia.